Bueno, bons días a todos e a todas. Vamos a dar comezo a este pleno extraordinario de moción de censura. Señor secretario, por favor de proceder a ler a moción. Sí, bueno, bons días. Queda constituída a mesa de edad, integrada polos concelleiros de maior e minoridade, excluídos o alcalde, o candidato a alcaldía, e a moción de censura se basa nos artigos 197 da Lei Orgánica 585 do régimen electoral xeral e nos artigos 22, 3 e 46 da Lei 785 e 40, 50, 98, 101 e 108 do Real Decreto 2568-86 por que se aprobou o Reglamento de Organización e Funcionamento do Réxime Xurídico das entidades locais. Entón, procedo a ler a moción de censura presentada polos partidos Socialista, Obreiro Español e Bloque Nacionalista Galego. Entón, exposición de motivos. O Partido Popular goberna o Concello de Viana do Bolo en situación de minoría desde o comenzo desta legislatura, con 5 dos 11 concelleiros que conforman a Corporación Municipal. A febleza institucional inherente a esta situación agravouse polas deficiencias de xestión, a falta de transparencia e o incumprimento sistemático das responsabilidades básicas de goberno local que caracterizan a actuación do alcalde Andrés Montesino Rodríguez e ao seu grupo municipal. Nun municipio que enfronta retos estruturais complexos como o declive demográfico acelerado, o envellecemento da poboación e a necesidade urxente de prestación de servicios públicos e a súa ampliación e modernización, a xestión municipal do PP demostra repetidamente a súa incapacidade para proporcionar o liderado efectivo e capacidades que require Viana do Bolo para afrontar o seu futuro con garantías. Pola forma de comportarse do grupo de goberno semeña que tivera maioría absoluta, caracterizándose a súa deriva por unha total falta de diálogo, concertación e consenso. Esta actitude sectaria e autoritaria maniféstase en prácticas como a convocatoria de plenos en horarios laborais, buscando deliberadamente a ausencia da oposición, a presentación reiterada de propostas en acordo previo nin negociación, incumprimento de acordos plenarios. A resultante deste xitón de actuar é unha corporación municipal fracturada da que destila unha xestión de goberno reactiva e incapaz de abordar de forma eficaz os problemas estruturais do municipio. Durante os máis de 2 anos transcorridos desta legislatura, o goberno municipal do PP ten acumulado un historial preocupante de crises e bloqueos, acompañados dunha xestión deficiente que compromete gravemente os intereses xerais da veciñanza de Viana do Bolo. Caos orzamentario e incumprimento de obrigas legais. Un dos fitos máis flagrantes da incompetencia xestora do PP é a crise orzamentaria que se vive de forma crónica no noso concello. O alcalde popular presentou o orzamento para 2025 en xullo deste mesmo ano, cando este xa deberán ter entrado en vigor ao comenzo do exercicio correspondente en conformidade co establecido na legislación vixente. Este atraso non é puntual ni causal, senón que responde a un patrón de desorganización administrativa que se repite ano tras ano. Tal situación reviste especial gravidade porque constitúe un incumprimento flagrante das obrigas legais que incumben ao alcalde. A presentación tardía dos orzamentos compromete gravemente a planificación municipal, impide a execución efectiva das políticas públicas e deixa o Concello nunha situación de provisionalidade permanente que afecta negativamente á prestación de servicios públicos básicos. A nefasta e caótica xestión administrativa do PP manifiéstase en graves deficiencias no cumprimento das obrigas legais en materia orzamentaria, xerando unha situación de incerteza financiera que compromete a estabilidade económica municipal e a capacidade de planificación a medio e longo prazo. Colapso dos servicios públicos esenciais. Outra urxencia que enfronta o noso ben querido municipio céntrase no servicio de axuda no fogar que se atopa en situación precaria dende o 2022. O goberno do PP non foi quen de sacar a licitación o servicio, deixando as traballadoras nunha situación de inestabilidade laboral permanente e aos usuarios en garantías de continuidade na prestación. Neste tema crucial para Viana tampouco quixo dar cumprimento aos acordos plenarios instados polos grupos de BNG e PSOE sin estudiar as propostas presentadas, o que demostra unha vez máis o seu carácter autoritario. Tal estado de cousas é nomeadamente grave nun municipio onde o 40,3% da poboación supera os 65 anos e o SAF representa un servizo esencial para o mantemento da calidade da vida das persoas maiores e dependentes. A ineficacia e actitude dilatoria amosada polo alcalde do PP e o seu grupo tivo como colofón unha folga indefinida das traballadoras en xuño de 2025, que viron prexudicadas gravemente as súas condicións laborais tras máis de 3 anos traballando con contratos renovados mes a mes e, por extensión, afectando directamente aos usuarios do servizo. Porén, da continuada predisposición da oposición e a existencia de marxe orzamentaria suficiente para crear unha partida específica capaz de atallar a situación de provisionalidade do SAF, o PP non cesa de xustificar e o servicio non se pode sacar a licitación porque hai que ter os orzamentos aprobados.
Unha excusa máis do alcalde e o seu grupo que evidencia a súa incapacidade patente para xestionar correctamente os procedementos administrativos básicos. O contrato do SAP veceu en 2022 e desde entón, nunha situación de absoluta precariedade, as traballadoras foron quen de manter o servicio. Se ven, a empresa que garante o servizo ameazou con abandonar en calquera momento por falta de viabilidade económica, atopándose o contrato infrafinanciado máis dun 30% por debaixo do necesario para manter a calidade na prestación. Esta situación redundou nunha falta de atención á caída aos usuarios do SAP, comprometendo o benestar das persoas máis vulnerables do municipio e evidenciando o absoluto desleixo do goberno municipal cara aos servicios sociais básicos. Falta de transparencia e déficits democráticos. O Concello de Viana do Bolo presenta graves carencias en materia de transparencia e participación democrática baixo a xestión do PP. Existen eivas, limitacións e carencias que impiden e limitan o acceso cidadán á información pública e porque por dereito lles corresponde. Esta práctica instrumentaliza os procedementos democráticos para superar artificialmente a situación de minoría mediante tácticas cuestionables que van contra o espírito de diálogo e que debe presidir a vida municipal. O Concello debeu un caos total, onde non se fan cumprir as súas propias ordenanzas e se trata informalmente aos veciños, que xa non saben que facer fronte á falla de respostas claras e coherentes por parte da administración municipal. As veciñas e veciños teñen grandes dificultades para desenvolver as súas relacións coa administración municipal, unha situación que mina gravemente a confianza cidadana nas institucións locais. Xestión económica irresponsable e falta de control. Ademais de non ser quen de licitar o SAF, as subvencións ás asociacións culturais e deportivas seguen bloqueadas e o mesmo pasa coas axudas aos folións. Estas asociacións e equipos deportivos están a pasar dificultades para sair adiante e levar unha actividade normal, nun municipio onde o tecido asociativo constitúe un elemento fundamental de cohesión social e dinamización cultural. Outro exemplo da irresponsabilidade na xestión de recursos públicos témolo no inxente volumen de fondos que se destinan a gasto superfluo que non redundan en melloras para a poboación de Viana do Bolo. A falta de supervisión municipal maniféstase tamén na deficiente coordinación dos servicios básicos e na ausencia de protocolos preventivos que garantan o funcionamento normal das infraestructuras municipais, deixando a veciñanza nunha situación de vulnerabilidade ante calquera incidencia que requira unha resposta rápida e coordinada por parte da administración local. A presentación recorrente dos orzamentos fora de prazo, o funcionamento continuo coas contas prorrogadas e a falta de planificación financiera axeitada que redunda en eivas que sofren aqueles que dependen da colaboración municipal, xuxiren graves deficiencias no cumprimento das obrigas legais en materia de estabilidade orzamentaria e disciplina fiscal. Esta situación de desorde administrativo crónico compromete gravemente a disponibilidade de recursos públicos e a capacidade do Concello para executar investimentos e políticas de desenvolvemento local, deixando importantes partidas orzamentarias sen execución efectiva e recursos municipais sen poder ser destinados ao beneficio directo da veciñanza. Incapacidade para afrontar os retos estruturais. Viana do Bolo enfronta un declive demográfico alarmante que require políticas activas de revitalización. Con 2.736 habitantes repartidos nunha superficie de 256,3 km², confórmase como o segundo municipio máis extenso da provincia. A densidade de 10,12 habitantes por km² presenta retos específicos na prestación de servicios que comportan un liderado municipal competente e visionario. O municipio perdeu 646 habitantes dende 2009, de 3.382 a 2.736 habitantes, nunha sangría demográfica do 19,1% que se acelera baixo a xestión do PP debido á falta de políticas efectivas de retención de poboación e atracción de novos residentes. Esta realidade demográfica, cun 40,2% da poboación maior de 65 anos e apenas un 9,3% menor de 18 anos, exixe unha resposta urxente e coordinada que o actual goberno municipal demostra ser incapaz de proporcionar. A perda de poboación de xeito constante e continuado compromete a viabilidade dos servicios públicos básicos e ameaza o futuro mesmo do municipio como entidade territorial cohesionada. A comparativa comarcal mostra que municipios veciños xestionan mellor os seus recursos relativos e desenvolven políticas máis efectivas de dinamización territorial. A falta de visión estratégica do goberno municipal maniféstase na ausencia dunha planificación integral que aproveite as potencialidades do territorio e na incapacidade para liderar procesos de desenvolvemento que poden xerar oportunidades económicas e sociais para a veciñanza. Alternativa de goberno responsable e transparente. Esta moción de censura xurde pola necesidade imperiosa para cambiar o modo de xestión e administración do Concello de Viana do Bolo, avanzando cara a unha maior transparencia, eficacia e responsabilidade na utilización dos recursos públicos. A situación de desleixo, a falta de iniciativas acaídas e as erráticas políticas do PP para tallar os fondos problemas do municipio fan imprescindible un cambio de rumbo que garanta os dereitos e o benestar da cidadanía. A xente que nos vota, pero tamén a que non nos vota, agarda que demos un paso adiante para intentar o rumbo, xestionar o cotiado municipio e facer uso do diñeiro público con maior responsabilidade e transparencia.
O acordo entre o BNG e o PSOE fundamentase nun compromiso compartido coa democracia municipal, a participación cidadá e unha xestión transparente e eficaz dos recursos que son de todas e todos. Comprometémonos a establecer mecanismos efectivos de diálogo e consenso e traballar conxuntamente polo interés xeral da veciñanza. A nosa proposta pasa por implementar políticas de cohesión territorial, revitalización do rural e desenvolvemento sustentable, pensando no presente pero tamén nas futuras xeracións. Defendemos a mellora das infraestructuras municipais, o emprendemento local e a atracción de investimentos productivos para frear o despoboamento e xerar oportunidades de futuro para a mocidade. Obriga moral de cambiar as cousas. É o momento e sentímonos na obriga moral de dar un paso adiante. Contamos con argumentos sólidos e temos a posibilidade e a capacidade de frear a sangría administrativa e ver de cambiar o curso das cousas para que o deterioro do municipio non vai a máis e sexa irreversible. Somos conscientes de que non podemos cambiálo todo de inmediato e ter éxito absoluto nas nosas misións, pero hai que iniciar a muda cando antes e poñer os primeiros chanzos de outro xeito de facer política e dun porvir esperanzador para Viana do Bolo. Atopámonos legitimados para gobernar e motivados para tal empresa porque veciñas e veciños deste municipio é a nosa responsabilidade. En este vai nosa vida a igual que a dos nosos familiares, amigas e amigos e veciñas e veciños. Imos traballar con honestidade e transparencia desde a responsabilidade por todas e cada un das cidadás e cidadás deste concello para ofrecerlles un mellor marco de vida e benestar, a máis de oportunidades para o futuro, sen sectarismos ni posicións partidistas, executando o mandato que as electoras e electores nos deron nas urnas. Por todo anterior, de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 5.985 do réxime electoral xeral, preséntase esta moción de censura contra o alcalde do Concello de Viana do Bolo, Andrés Montesinos Rodríguez. Por todo anterior, e de conformidade co disposto no artigo 197 da Lei Orgánica 585 do réxime electoral xeral, preséntase esta moción de censura contra o alcalde do Concello de Viana do Bolo. E agora entran os fundamentos xurídicos que xa os expuxemos ao inicio da sesión. Bueno, sí, perdón. Sí, entonces solicitan, en base a todo o anterior experto, solicitan que se teña por presentado este escrito por feitas as manifestacións que contén, sexa admitida a trámite, se otorgue o trato que a lei dispón e se poñan en marcha os trámites necesarios para o desenvolvemento da moción de censura que se presenta, convocándose en pleno ás 12 horas do 10º diario seguinte que estamos aquí. Bueno, a continuación damos a palabra ao portavoz do PSOE, do que se verá PSOE. Ben, bueno, por nada, benvidos a todos, moitas gracias por asistir a este acto tan importante que é un acto democrático. Presentamos esta moción de censura, xa se justificou no texto que acaba de ler o señor secretario. Consideramos que as cousas que expomos son certas e esperamos que consigamos o apoio de todos os grupos. Nos co Partido Popular, o único que lle pedimos e agradecemos é todo o seu traballo. En especial agradezo yo a Andrés. Por que o digo? Porque eu fixen moitas visitas, presentei propostas, falei con el. A verdade é que non con moito éxito, pero bueno, non solamente importan os resultados, tamén é moi importante como te tratan. E teño que decir que me tratou sempre afablemente, con toda a educación e con toda a amabilidade. Así que, gracias. E a partir de agora, creo que empeza un tempo novo. Este tempo non sei se será mellor ou peor, vos dirédelo cando rematemos. O que si temos claro é que temos moitísimas ganas de facer cousas, non temos moito tempo. Acometeremos aquelas que sean máis importantes, as que sean realizables, non prometemos nada que non podamos cumprir e trataremos de non dar pasos moi longos, sino pasos pequenos e firmes. Hemos contar con todos vos. O que lle pido a veciñanza é que non nos critiquen se o facemos mal nas barras dos bares, que veñan onde nós, que nos digan o mal que o facemos e que nos axuden a pôr remedio a eses erros. Estamos seguros do que imos conseguir. Despois, cando tome posesión, pois diremos algunhas verbas máis extensas e manifestaremos cuáles son nosas intencións e cuáles son as planificacións que temos feitas a corto e a medio plazo. Nada máis, moitas gracias. Ben, darmoslle a palabra ao portavoz do Bloque Nacionalista Galego. Bo día, veciñas e veciños, bo día, Viana. Comezo facendo un recoñecemento a todas as mulleres e homes de Viana que participaron na extinción dos lumes que arrasaron parte do noso querido concello e que chegaron ao pé da Bouza, Pixeiros, o Castro, Prado Cabalos, Vilaseco da Serra, Vilar de Milo e Vilar de Meao. Unhas persoas que se enfrontaron ao lume cos seus propios medios para salvar a terra, as casas, as explotacións agrarias, as colmeas, os outos ou o gando que lles dá de comer.
Por suposto, tamén recoñecer o traballo de todos os profesionais que participaron na extinción dos graves lumes que arrasaron parte de Viana e das comarcas veciñas, sobre todo no Ourente e Ourensán. Un aplauso, unha forte aperta para todos e todas. Especialmente, moito agarimo, moito ánimo para os que sufriron perdas nesta vaga de lumes. Veciñas e veciños de Viana, no pasado maio do 23, houve unhas eleccións municipais, unhas eleccións nas que o pobo de Viana falou sobre o goberno que querían para esta legislatura. Lembro-vos que nesas eleccións o resultado foi que o BNG acadou 3 concelleiros co 27,82% dos votos, o PSDG-PSOE 3 concelleiros co 25,63% dos votos e o PP os 5 concelleiros co 46,55% dos votos. Unha correlación de forzas de 6 concelleiros que sumamos a alternativa do BNG máis o PSDG-PSOE fronte aos 5 do Partido Popular. É dicir, 53,45% do voto fronte ao 46,55%. É dicir, 930 votos fronte a 820. Este resultado, que expresaron as veciñas e veciños de Viana do Bolo, é claro, expresa claramente a vontade e o desexo do pobo de Viana a prol dun goberno conxunto do BNG e do PSDG no Concello. Ese día, o 28 de maio del 23, Viana do Bolo, as veciñas e veciñas tamén ordenaron que debemos entendernos. Principalmente, ese mandato de entendemento era para as mulleres e homes que conformaban as candidaturas do PSDG e do BNG, para que, eliminando os seus lexítimos intereses, se puxeran de acordo e gobernaran o noso querido Concello de Viana. Ese entendemento non se deu nese ano 23 e, polo tanto, uns como outros tamén debemos asumir ese feito. O resultado foi o que todos coñecemos nese momento. O PP, que viña gobernando desa ilexítima moción de censura do ano 20, seguiu gobernando o Concello de Viana do Bolo. Xustamente, fai 5 anos que o Partido Popular de Montesinos, apoiado en tránsfugas, arrebatou a alcaldía ao Bloque Nacionalista Galego. Pois ben, neste tempo, dentro do ano 23, a situación no noso Concello foi a peor baixo o goberno de Andrés Montesinos. Ao longo deste último ano xa se convertiu en dramática polo descontrol orzamentario, a incompetencia da xestión e a responsabilidade nas accións de goberno do Partido Popular. Exemplos temos da bomba. Sin orzamento, sin prazo, ano tras ano, sin presentar a norma orzamentaria ou presentando o ano prácticamente vencido ou moi avanzado, que demostra ese caos organizativo e esa neglixente deriva, con servicios públicos abandonados ou sin as melloras necesarias para a veciñanza de Viana, para que esta veciñanza poda ser atendida adecuadamente, como pode ser o caso do contrato do SAF, que, como todos ben sabedes, deu lugar incluso a unha folga de traballadoras deste servicio esencial para a poboación como a de Viana. Falla de resposta ás mínimas demandas da poboación vianesa. As veciñas e veciños tiñan grandes dificultades para desenvolver as súas relacións co goberno municipal. Bloqueo de axudas ás asociacións culturais, deportivas, falla de vontade ou capacidade para cumprir as propias normas municipais, incumprimento dos acordos adoptados en pleno que incidían en melloras para todas as vianesas e vianeses, grave incremento do gasto superfluo, mentres hai eivas importantes para a poboación. Aí tamén temos outro exemplo de gasto inxente e innecesario, como foron os 800.000 euros na Praza de Abastos, que está ainda pechada. Deriva autoritaria e sectaria co resto dos grupos políticos, etcétera, etcétera, etcétera. Non me vou alongar porque xa se falou na exposición que fizo o secretario e o que presentamos no documento inicial da presentación da moción de censura. Estamos, polo tanto, nun goberno do PP de Andrés Montesinos caracterizado por esa falla de iniciativa política para afrontar a situación de Viana, pola incompetencia, pola indiferencia ante os problemas da veciñanza, en resumen, un goberno inepto para Viana do Bolo. E ante esta situación, a sociedade vianesa demandaba un cambio de rumbo, exixía que na institución municipal houbera un novo goberno e todas e todos tiñamos que movernos, para cumprir ese desexo das vianesas e dos vianeses para solucionar os seus problemas. E fixemos. Veciñas, veciños, amigos e amigas, despois de lembrar e de botar a vista atrás, hai que pensar no futuro. Estamos nun momento que debemos deixar todo o que pasou e comenzar a traballar mirando a ese futuro.
traballar pensando nas mulleres e nos homes, nas rapazas, nos rapaces, nas nenas, nos nenos, en definitiva, en Viana do Bolo. O pasado está ben para lembrar, para aprender, para que no futuro non se cometan os mesmos erros. De todos xeitos, ese pasado tampouco debe ser unha excusa para condicionar o futuro do noso povo, nin utilizarse como desculpa para esas accións futuras. As dúas forzas políticas tiñamos que deixar de lado os nosos lexítimos intereses políticos e, polo ben de Viana do Bolo, acordar un goberno para mellorar a xestión e sacar o Concello desta situación de parálise que prexudica enormemente toda a ciudadanía. Tendo en conta esta grave situación e en aras de evitar unha creba que faga imposible atender as necesidades das veciñas e veciños das dúas forzas políticas, tiñamos que dar ese paso adiante e chegar a un acordo para acabar con este período de falla de goberno que resolva as necesidades da veciñanza de Viana. Tiñamos que chegar a un acordo e logramos. Xa sabemos que vai esgotada parte da legislatura, xa sabemos que igual debera haber chegado antes, pero chegou. Xa sabemos que queda menos tempo, pero tamén estamos dispostos a traballar duro polo noso povo, tal e como fixemos sempre dentro do Bloque Nacionalista Galego. Hai que comenzar a reverter a situación de caída libre a que tiña sometido o PP o noso Concello. Temos ideas, temos gañas, temos tempo e imos aproveitalo para que unhas boas bases para que Viana volte ao lugar ao que merece, para poñer esas bases en funcionamento. E, por suposto, que esas gañas e a vontade de traballo vai nos levar a un horizonte brillante para Viana. O BNG, respetuoso con esta vontade das veciñas e veciños e sensibles á necesidade de propiciar a súa estabilidade política, comprométese a conformar un goberno para estranxeiro. Dende o BNG comprometémonos con Viana, comprometémonos con todas as veciñas e veciños. E, por suposto, tamén co PSDG-PSOE, a camiñar xuntos. Así que este acordo entre nós é para garantir un goberno no Concello de Viana do Bolo que faga realidade o cambio demandado pola veciñanza. Un acordo que se baseará na corresponsabilidade efectiva, solidaria e leal de ambas as dúas forzas na acción de goberno. Os grupos do BNG e do PSDG-PSOE comprométense a garantir a estabilidade do goberno municipal, votando todas as propostas do grupo que detenta a alcaldía e aprobando todas as propostas de ámbito local no pleno municipal. Polo tanto, o BNG, dada esta situación, aprobou e asinou esta moción de censura contra o alcalde do PP, Andrés Montesinos, e apoiamos a Germán García Ávila do Grupo Socialista para que sexa o alcalde de Viana do Bolo. En reciprocidade, de forma recíproca, dentro do PSDG-PSOE apoiarán e poremos a unha alcaldesa do BNG o próximo 18 de agosto do 2026. Dando lugar a esa alternancia no posto de alcalde pactada no acordo do goberno entre as dúas forzas políticas. Por lo tanto, veciñas e veciñas, hoxe é o día de comezar a acatar as órdenes da veciñanza de Viana. Viva Viana e nada máis e moitas gracias. Damos a palabra ao Partido Popular. Gracias. Bos días a todos e todas. Antes de nada, quixera darvos as grazas por acompañarnos hoxe neste momento dedicado para o Concello de Viana do Bolo. Recibimos esta moción de censura coa responsabilidade que nos caracteriza, anda que non deixa de chamarnos a atención e de preocuparnos. E por que digo isto? Porque quenes hoxe intentan facerse co goberno tiñamos votos dende o primeiro momento, pero preferiron agardar 2 anos e 3 meses para actuar. Non debemos olvidar que tiñamos votos, tiñamos números, tiñamos ocasión, pero non tiñan a vontade. Respetamos o proceso democrático, pero tamén creemos que a coherencia política non debería padecer tempos tan flexibles. Mentre se queimaba o noso rural, mentre decenas de hectáreas quedaban calcinadas polo lume, mentre a nosa veciñanza loitaba sen descanso e con desesperación, mentre o monte ardía, a oposición só planeaba como colmarse de gloria. Despois do volvido co lume, todos esperábamos solidariedade, apoio e unidade. Pero a realidade é que non todos actuamos con ese espírito. Hai persoas e grupos que incluso no medio do dor, a urxente e a pérdida, só pensaron en como sacar réditos para eles mesmos.
Non porque non vexan o sufrimento aleo, senón porque simplemente non lles importa que os seus veciños e veciñas sufran no medio dunha catástrofe tan desproporcionada como a que vivimos hai escasas semanas. Curioso é lembrar agora que todo o que o PSOE prometeu na súa campaña del 23, todo o que lle vendeu aos seus votantes foi iso, fume. En calquera caso, afrontaremos este proceso coa mesma transparencia, firmeza e respeto institucional que mantivemos dentro do primeiro día. A cidadanía merece estabilidade e claridade, e será o tempo que diga se dita moción responde ao interés común ou simplemente a unha necesidade de protagonismo tardío. Como alcalde, diríxome a todos vos co corazón cheo de gratitude e emoción por percorrer xuntos este longo camiño durante os varios anos de servicio. Foi un honor inmenso representarvos. Dende o primeiro día asumín este cargo con un firme compromiso, traballar con seriedade e cercanía por o benestar do noso concello. E así o fixen. Acompañado do meu equipo, co grandísimo traballo que desempeñan os excelentes funcionarios desta casa, co inestable apoio dos voluntarios de Protección Civil e, sobre todo, contando co vosso respaldo e participación. Xuntos impulsamos proxectos que hoxe están transformando na nosa realidade. Preocupámonos por o saneamento dos povos, Quintela do Moso. Melloramos camiños rurais da nosa contorna, Camiño do Chaos, Camiño do Monte, Camiño de Quintela de Droso, Camiño do Monte de Samamede que está en curso. Humanizamos aldeas. Preocupámonos por servicios municipais como o Matador Municipal e o CLD. Rehabilitamos casas do povo, Severa e Samamede. Arranxamos estradas de acceso a pobos, estrada Forneros de Filloás. Estivemos ao carón das asociacións veciñais en todo momento, a adscripción de vehículo híbrido para Vianariño. Traballamos de xeito serio e moi activo na declaración do Entroido como festa de interés turístico nacional e conseguimos. Traballamos arreo cos titulares das explotacións gandeiras, cando foi do BE. Amosámosles que non estaban solos, senón que contaban por respaldo da Xunta de Galicia. Este goberno sempre tivo unha total colaboración co persoal do exército desplegado na nosa contorna coa Operación Centinela. Puxemos en marcha o Plan Municipal contra Incendios Forestais, o Plan Básico Municipal, PBR. Seguimos traballando en outros proxectos de viabilidade inmediata, como son os abordados por o Coteo do 25, por Nero de Cova, acceso por detrás do Matadoiro, e, sobre todo, o que máis nos preocupa foi poder abordar e solucionar o problema do servicio da axuda no fogar. Por certo, pasado 8 de xullo, aprobamos os presupostos do ano 25, cos votos en contra tanto do BNG como do PSOE. Foi o momento máis importante deste mandato municipal, xa que deixábamos atrás meses de bloqueo, de inacción dunha oposición que se centraba únicamente no tema político, importándolle ben pouco os nosos maiores, os seus cuidados e as nosas profesionais do SAR. Foron semanas de intentar negociar cun partido do PSOE que non escoitaba para entender, senón que escoitaba para reaccionar, porque prefería entorpecer que solucionar os problemas que lle afectaban a veciñanza de Viana. E agora, os orzamentos aprobados queren transmitir á veciñanza que lles preocupa Viana. Iso para min ten outro nome. Todo isto demostra que esta moción de censura non responde á falta de xestión ou acción política desde o goberno. Responde só á asociación de dous grupos políticos por desaloxar a un goberno honesto, capaz e traballador. Estes dous grupos que perderon as eleccións municipais respetan o seu plan a calquera precio. Pero tamén lles digo que isto é algo que xulgarán as urnas en menos de 2 anos. Non os esquezan. Isto non é unha despedida, senón un ata pronto. Porque non o olviden, seguiremos traballando por Viana sen descanso, con lealtade, con compromiso, os nosos veciños e veciñas, como sempre fixemos no goberno, e agora seguiremos facéndola sen desfallecer. Gracias por a confianza depositada, o povo non esquece. E estamos seguros de que os ollos apagados ahora polo lume, en 2 anos volverán a brillar. E as voces agora afogadas no sufrimento volverán con máis forza que nunca. Con afecto e gratitude, o alcalde que foi. Bueno, antes da votación, alguén quere engadir algo? PSOE ou Bloque quere engadir alguna? Non? Pois entonces procedemos á votación. Votos a favor da moción de censura? 6. Votos en contra? 5.
Queda aprobada a moción de censura. Queda o candidato Germán queda nomeado alcalde de Viana do Bolo. Ten que xugar o campo. Sí. Non sei, que me queres? No. Xa toma... Xa se Sí, que me traigan el bastón primero. Creo que o protocolo di que o alcalde saliente entregue o mando o eso. Será un xesto que a vez. Sí, sin problema ningún. Pero Primeiro xugo, claro. Xuro, prometo por a miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigacións do cargo de alcalde de Viana do Bolo con lealtade ao rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Procedemos entonces a darlle o bastón de mando. No, bastón de diálogo. El bastón de diálogo, moi ben. Moitas gracias. Vale. Todos ahora, Sí. un pouco de aquí para... Bueno, pues nada, de novo, dar as gracias a todos os asistentes. Moitísimas gracias por vir. Repito, o acto máis democrático que pode ocorrer, que é que a xente, cos seus votos, elixan as persoas que van a dirixilos. Non quería entrar en liortas nin en discusión neste momento, pero bueno, algunhas palabras expostas por aquí polo señor alcalde faime ter que actuar, non? E decirlle o que eu penso en algunhas delas. Bueno, primeiro lamento que se faga unha apelación aos lumes, porque cada un nos lumes fixo o que pudo e sabrao. Hai xente que fixo cousas que se superon, outras que a fixemos e que non se superon, non? Pero non pretendemos ahora darlle aquí publicidade. Preferimos facelas, cada cidadano sabe o que fixemos cada un, e iso é o máis importante. Bueno, apelou tamén a Festa do Antroido, de que se había esforzado para conseguir festa de interés turístico nacional. Bueno, quero recordar que non foi así, en principio, nos presentamos varias mocións desde fai 8 anos, nese senso, para que se fixera, e naquel momento os que gobernaban e os que se opuñan tampouco foron quen de apoiarnos totalmente, habían sempre moitas disculpas, que había moitos atrancos. Ahora, ao final, conseguiuse, o importante que se conseguiu, e de iso temos todos que estar moi contentos e estar satisfeitos. En cuanto a outra apelación que fixo, foi en cuanto ás eleccións, que perdemos as eleccións. Bueno, eu non quero fazer aquí un sistema de pedagoxía, non? Pero todo o mundo de abondo sabe, coñece como funciona a lei electoral española, non? E é moi sinxela. Non é un sistema directo, é dicir, onde o que consigue un voto máis é o que gaña. Aquí é un sistema proporcional, onde non se vota ni un alcalde, ni un presidente de gobierno, ni un presidente do Senado, ni da Diputación, sino que se elixe a unhos representantes que en número determinado son os que elixen a persoa que vai gobernar. Por tanto, aquí hubo unha votación donde hubo máis votos a favor dos partidos de esquerdas progresistas que do goberno. Entonces non somos perdedores, ao contrario, somos gañadores. En función do número de diputados ou concelleiros que se obteñan nunhas eleccións, prodúcense os acordos. Quen ten máis votos é simplemente eso, ten máis votos. Os que conteñen, os que gañan son aqueles que consiguen o poder, e consíguese sumando apoios. Pasa no goberno de España, que ganou o PP, conseguiu máis apoios ao PSOE, pasa en gobernos como Canarias, Extremadura, etc., donde ganou o Partido Socialista, non foi quen de conseguir apoios suficientes e goberno o Partido Popular. É así de sinxelo. Non hai que lamentarse, é o que temos. Eu non sei se ese é o mellor sistema, debe serlo, porque cada vez que chega alguén ao goberno, non o cambia, non o muda. Entón, simplemente é malo para aquel que perde.
Isto quería dicir simplemente as palabras, as verbas que manifestou aquí o señor alcalde. Bueno, volvo a dar as gracias por interesarvos polo que ocurre no Concello de Viana do Bolo. Hoxe estades moitísima xente aquí. Se celebran cada 2 meses impares o tercer xoves os plenos municipales. É unha mágoa que a xente non acuda tamén. Por qué? Porque aí onde se expoñen as propostas de cada grupo político en aras de conseguir beneficiar o povo de Viana. Entón, é unha pena que non veñades aquí, que vos enteredes do que propomos, porque senón despois non vos enterades do que fai cada un. E é unha pena, non? Logo, quero que me deixades facer unha referencia ao grupo político que representamos. É a única referencia política que vou facer. E é só para agradecer e lembrar a todos e todas os militantes da agrupación socialista de Viana, en especial os que xa non están entre nós, a súa dedicación e esforzo para defender o seu ideario e a maneira de afrontar os problemas da veciñanza para recibir o apoio do povo de Viana. Unha mención especial ao que foi alcalde socialista de Viana e a todos e a todas que foron concelleiras representando este partido, que dieron o mellor de se mesmos ao servicio do benestar dos seus veciñas e veciños. O recoñecimento máis especial vai dirixido ás persoas que dieron un paso ao fronte e decidiron integrar a lista que presentou o Partido Socialista de Galicia, PSOE, as pasadas eleccións municipais. Partíamos todos a veces dunha situación moi difícil, unha situación moi complicada, nada favorable. E ainda así, antepuxeron os seus intereses aos intereses puxeron os intereses dos vianeses aos seus propios. Aparcaron as súas dúbidas e reticencias en aras de alcanzar un progreso para o seu povo e benestar. Impagable o seu acto de generosidade. Moitísimas gracias. Seguindo co capítulo de agradecemento, unha mención especial á miña familia e persoas máis achegadas, que si é certo que na primeira íntere que lle fixen saber as miñas intencións, mostraron as súas reticencias e trataron de facerme ver que iba a ter que tomar decisións que non iban a gustar a todo o mundo e que iba a ter unha exposición pública complicada. Dixéronme que o pensara. Cando eu lle manifestei miña intención firme de integrarme nunha lista con meus compañeiros para tratar de arranxar os problemas de Viana e aparcar cualquier outro tipo de problema, a partir dese momento mantiveron comigo un apoio incondicional. Eso sí, como me coñecen, dixéronme, por favor, tomou con calma. Meu recoñecemento especial aos compañeros e compañeras da corporación, tanto do Partido Popular como do BNG, porque todo o seu saber e esforzo puxeron a prol dos vianeses. Bueno, xa fixen antes mención, que en especial Andrés, porque foron moitas as veces, efectivamente, que mantivemos reunións e plantexelle moitos problemas, moitas necesidades, como se había que resolvelas. En definitiva, o que nos pensábamos que era bon para Viana. Non tuvemos moito éxito, pero bueno, volvo a repetir que non importa o resultado, importa o trato, e teño que dicir que foi moi respetuoso, afable, e eu agradeceu. Non quero facer unha acción especial aos tráxicos sucesos que vivimos recentemente, onde a vaga dos lumes asolou a nosa e as veciñas bilbarras, onde a vida das persoas estuveron en eminente peligro e os bens e vivendas estiveron a punto de desaparecer. Ora vou propor unha reflexión e fago un chamamento moi especial á convivencia entre todos nós. Seguro que estades atentos a todo o que ocurre a nivel nacional, non? Vedes os telediarios, ledes a prensa, e se vos fixades, observandes que algo que sorprende moitísimo, e que hai un empizamiento, hai un enfrentamento entre a clase política que roza o esperpéntico. É dicir, non aparcan as súas lógicas, idearios, súas loitas políticas, empeñanse en facer unha loita persoal, e que chega hasta o punto casi de rozar o odio entre eles. Ese comportamento cainita e esta polarización que existe é nociva para toda a ciudadanía, porque trasládase ao povo. O povo percibe ese malestar, ese enfrontamento. Non podemos permitir, nós non imos consentir que en Viana ocurra eso. Non imos a consentilo. A nós non nos van a topar nestes enfrentamientos, en tratar de dañar o enemigo, si en defender nosas ideas, e os demais grupos as súas. Pero eso non vai a implicar que haxa enfrentamientos, malestar e falta de respeto. A nós sí que nos van a topar no diálogo, no entendemento, no esforzo para conseguir cousas para Viana. Vannos a topar en escutar, vannos a topar en colaborar.
Ese é o noso ideario. Mire, agora quero referirme a algúns puntos que queremos facer. A verdade é que temos moi pouco tempo, non sabemos con que fondos contamos, pero sí contamos con moitísimas gañas. Vamos a ser quen? Seguro que sí, de satisfacer moitas necesidades de Viana, non todas, evidentemente. Temos a sorte de contar cunha paisaxe que é a envexa de todo o mundo, de verdade. Viana é o pobo máis bonito da provincia de Ourense. Ten unha paisaxe que, volvo a repetir, é unha envidia, é unha postal. Temos que conseguir que dentro das calles e das rúas de Viana este parexo ao que é Viana, o paisaxe de Viana. E para iso temos que conseguir un pobo ordeado, un pobo limpo, un pobo onde nos respetemos e respetemos as normas. Tampouco hai que facer grandes inventos, porque o Concello de Viana, o goberno que tuvo o Concello de Viana xa fai anos, emitiu unhas ordenanzas, unhas normas para regular o sistema de sillas e mesas da hostelería, para regular os aparcadoiros, e fixou unhas tasas. É dicir, está feito. Que ocorre? Que os cidadáns non cumpren a norma. E esa é unha pena, é unha apelación que eu fago a que nos respetemos e cumprimos as normas. E por outra parte, os gobernantes tampouco foron quen de facela cumprir. Iso ten que rematar. O Concello ten que cumprir que a súa parte, na parte da limpieza, evidentemente, pero os cidadáns teñen que corresponsabilizarse. De pouco vale que os servicios de limpieza de Viana fagan a limpeza. E que a media hora, unha hora, volvemos a topar as rúas cheas de lixo. Por favor, é imposible gobernar un concello sin a colaboración de todos os ciudadanos. Nos reclamamos ese apoio. Evidentemente, non queremos chegar a posturas coercitivas, queremos evitalas. Por iso vimos dialogar con todos e convencelos de que o camiño é ese. Por iso, apelaremos a boa vontade dos veciños e veciñas para conseguirlo. Non renunciemos ás diferencias políticas que temos, mas fagámolas desde o diálogo, as boas formas, escoitémonos e abramos camiños po entendemento, desde cualquier partido político. Esta vai ser a maneira de gobernar. Vamos ter as portas abertas a todos os veciños. Esta é a súa casa. Quen administra? O que deciden eles nas eleccións quen os administra. Pero só somos administradores da vontade popular. Por tanto, esta é a casa do povo. Vai estar sempre aberta. Non son palabras huecas nin vacías. É a pura realidade. Vamos estar aquí a disposición de todos os ciudadanos. Non hai cores políticos. Non hai carnés. Esta porta hai que entrar a pedir e nos trataremos de poder darlle o que pidan. Os que entren van a sair seguramente máis satisfeitos de cando entraron. Hemos chegado onde podemos chegar. Non se pode facer todo, pero hemos facer moitas cousas. Desde o diálogo, moitas cousas. Por favor, os ciudadanos, esta é a súa casa. Nos imos facer moitas cousas mal. Vamos a cometer erros, trataremos de que sexan os menos posibles, pero facéndonos chegar. E trataremos de mudar se é que non damos satisfacción ás vosas demandas. Convidamos os demais membros da oposición a que aporten a súa experiencia, faltaría máis, a que nos trasladen as súas ideas e que nos trasladen as inquedanzas dos veciños que lle van a trasladar a eles por afinidade política, que nos trasladen a nós. E nos vamos a tratar de resolver esos problemas e esas eivas. Non sei se o fixemos durante estes 2 anos que gobernou outro partido político. Nos presentamos 28 propostas, 28 mocións, presentadas en plenos, donde aportábamos ideas para resolver os problemas de Viana. Podían gustar máis ou menos, pero presentamos 28. Eu invito e convido a todos os grupos políticos que, mentre sei vostede como alcalde, me fagan chegar esas propostas. Tenemos que chegar a todos os recunchos de nosas poblacións para resolver os problemas. Pero os ollos son necesarios o de todos. Nos, seguramente, moitas cousas non nos hemos enterar. Hemos falar, por suposto, con todos, o máis importante é que falar con todos os pedáneos. Eles son os que nos teñen que trasladar os seus problemas, as súas eivas. Non se poden resolver todas, seguramente que non. Pero vamos a escuitalos, vamos a estar ao seu carón. As aldeas son tan importantes como Viana. Viana tan importante como as aldeas. Chamaremos a toda a porta de todas as administracións, de todas. Danos igual o cor político que teña. A cualquier organismo supramunicipal. Chegaremos ao Estado nasquella parte que lle corresponde con relación á administración local. Chegaremos á Xunta de Galicia. Chegaremos á Diputación. Chamaremos
esperemos que nos reciban. Imos ir trasladarlle a necesidade de Viana. E esperemos que por lealtade institucional nos escoiten, porque se non o fan así, non nos están facendo dano a ningún grupo político, non. Están facendo dano ao povo de Viana. E estou seguro que iso non vai a ocurrir, porque o povo de Viana paga impostos igual que os demais e quere que os servicios, quere que eses impostos se lle devolvan en servicios. Por lo tanto, apretaremos nas portas, a veces que faga falta, con humildade, con argumentos, e farémoslo con insistencia. Quero tamén facer unhas palabras dirixidas e moi especialmente os empregados e empregadas do Concello. Son a parte máis importante do Concello. Son o funcionamento día a día. Son quen atende a xente, son os que tramitan as súas inquedanzas. Así que, primeiro, meu recoñecemento e anímos a que sigan prestando o mismo apoio que fixeron agora aos outros equipos de goberno. Estou, non dúbido, estou seguro de que así vai ser. Falarei con eles, preguntarei cuáles son os problemas, que se igualmente os teñen como cualquier asalariado. E voume a pôr a seu dispor para tratar de formar un equipo de concordia. Seguramente que vou conseguir, seguramente. Tamén quero decirvos a todos que toda a economía que xenera un concello, non sei se a expresión é adecuada, eu chamolle economía circular. Por que? Porque todo o que xenera no concello debe quedar no concello. Por tanto, todas as necesidades de obras, compras, etc., que realice o Concello van a ser en todos os industriais e comerciantes do povo de Viana. Pero vamos repartir de maneira equitativa entre todos, van chegar a todos. Non vai a ser mirando ningún cor político. Por favor, que olviden todo temor ahora mismo a aquelas persoas que pensan que van a ser perjudicadas. Nada máis lonxe da realidade. Van a contar todos con o seu apoio, cualquiera industrial, cualquier comerciante. Pediremos que haya igualdade de condicións económicas, evidentemente. E a partir de aí, non hai cores políticos, ni vai haber ninguna diferencia. Bueno, ahora temos que entrar para vou utilizar as expresións de sempre, que moita xente dice que, bueno, que é moi manida, que é o que se dice sempre. Pero teño que decírvolas que non é así. Estou neste momento xa sentindo o peso da importancia de ser alcaldía. Por suposto, non me dá temor, pero por suposto sí que me sinto un pouco preocupado e abarallado. É unha honra representar o povo de Viana, é un inmenso orgullo. Estou xa a sentir a responsabilidade que asumo e o reto que supón respostar e dar solución aos vosos problemas. O farei de maneira altruista, desinteresada, cas mans sempre tendidas. Dícese con frecuencia que non hai nada máis importante que ser alcalde dun pobo. Pois eu non estou de acordo. Non hai nada máis importante que ser alcalde de Viana. Nada me gustaría máis que estar a vosa altura e ser quen de solucionar vosos problemas e carencias. Seguro, repito, seguro que cometei erros, tratarei de que sexan os menos posibles, pero non deixen de sinalarlos. Decíndemo á cara. Eu vou vos escutar, tratarei de mudar meus erros e de facelo ben. Non son moito de citas, é dicir, pareceme algo impersoal, non? Acudir esas citas famosas de filósofos, de poetas, etc. Non. Pero bueno, é que neste momento vou acudir, vade me pedir que acuda a unha cita. E por que quero acudir esta cita? Porque coido que é unha frase da que se di o que eu vou a pedir a vos. Pídovos denuncia, reclamacións, inconformismos, moita loita, que protestedes. Entonces esta frase creo que recolle o filosofía do que eu vos quero transmitir. A frase di así: non me dá medo o ruido do poder, dame medo o silencio do povo. Gracias a todos e a todas. Sempre Viana. Sí, ahora de la sesión. Bueno, pues nada, vou por pechar la sesión. Muchas gracias. Gracias.